No de peche posicionamento sobre as emendas para o señor Vázquez. Grazas, señora presidenta. Creo que o turno de peche posicionamento é para a señora Paz. Sí, pero disculpe, señora Paz. Pásanos a calquera, non se preocupe. Para vostede, sí. Mire, señora Romero, só lle vou dedicar un minuto á súa intervención e creo que vou resumir cun refrán que é díxolle a potocazo, non? Porque que vostede, que a intervención que fixo, diga que a nosa intervención foi demagóxica e torticeira cando vostede ven aquí a compararnos o efecto dinamizador do Hostal dos Reis Católicos en Santiago de Compostela con esta actuación, bueno, eu xa non sei nin como calificala. Mire, nós non facemos demagoxia. Nós, en Monterrey, en Verín, a xente non lle dixemos o contrario do que estamos dicindo. Aquí vostede di que nós queremos que fracase, que vaya mal este proxecto. Non, non. Nós queremos que non se faga. Que non se faga este proxecto. Pero que sabe o que? Os miles de persoas que saíron á rúa o sábado 20 e pico de abril en Verín tampouco queren que se faga, non é que queiran que vaya mal, é que non queren que se faga un proxecto que implica tres cousas. Que deixe de ser de uso público. Ninguén está falando de que o castelo se lle vai a vender a ninguén, nin regalar, pero vai se lle regalar o seu uso, a súa explotación, vai de deixar de ser de uso público. Non queren que se cometa, ademais, unha ilegalidade, porque sí que é ilegal, ou polo menos pode comportar a perda para o patrimonio público galego como ben integrante dese patrimonio público que non se cumplan as condicións nas que foi cedido. Por certo, condicións nas que foi cedido que responden ao que os veciños e veciñas de Monterrey, incluído o Concello, non só naquel tripartito, por aquí agora xa salen todos os tripartitos, monopartitos, bueno, vostedes son o monopartito habitual, claro, remais, que era que tivese o uso que se especifica na cesión precisamente e non para ningún outro uso. E mire, efectivamente, o plan director que tiña elaborado o bipartito para o Castelo e a Acrópolo de Monterrey nunca foi aprobado, entre outras cousas porque a cesión verificouse no 2010 e creo que o bipartito xa estaba difunto daquela. E cando se acordou esa cesión foi nunha comisión bilateral que se celebrou, se non recordo mal, a finais do 2008, cando xa estaba o bipartito casi finiquitado. Pero que vostedes acusen o bipartito de non ser capaces de aprobar un plan director nuns meses, cando vostedes levan 5 anos e a propia directora xeral da Axencia recoñeceu fai aquí 15 días que non había plan director, que o estaban estudando, que, por certo, tamén non deixa de ser pintoresco que un goberno primeiro faga a actuación e despois aprobe o plan director. Bueno, é curioso o método de funcionamento deste goberno. Eu o único que quero decir é que acepto, por suposto, a emenda do Grupo Socialista porque actualiza e mellora o texto orixinal da nosa iniciativa e simplesmente quería rematar dicindo que quero aproveitar esta ocasión para parabenizar de forma entusiasta a todos os colectivos, a todos os individuos, a todas as persoas de Monterrey que están defendendo o interés público frente a esta auténtica operación especulativa na que están implicados tanto o Goberno do Estado como o Goberno da Xunta de Galiza para acabar, como aquí se recoñeceu xa reiteradamente, favorecendo única e exclusivamente o interés comercial de alguna, seguramente, gran cadena, non sei se será Relé Chateau ou calquera outra gran cadea que se dedica á explotación deste tipo de monumentos para o seu lucro particular. Teñen que ser, unha vez máis, os cidadáns os que defendan os intereses colectivos frente aos seus gobernos. É unha desgracia como outra calquera, pero é a que nos tocou vivir. Máis nada, moitas grazas. Gracias. Pasamos á seguinte proposición